Benvidos a Todo Mal. O programa co que non vas follar máis, pero tampouco menos. Cabecera! Todo mal. Pois no programa de hoxe vamos falar dun tema super guai, como ben dixestes, vamos falar de ligar, de follar, de todas esas porquerías que vos gusta facer. Ustedes enténdese, non soar carra. De ligar e de follar eu non. Este é un especial Todo Mal ligoteo, vale? Vernos moi ben porque xusto hoxe vin unha noticia na Voz de Galicia que dicía isto. Di unha persoa: Tinder está ben para ligar, pero no Barbanza non serve porque xa nos coñecemos todos. Claro, hai xente que está facendo match co seu marido. Por eso non gusta a aplicación no Barbanza. No Barbanza son como na Isla de las Tentaciones, van todos con todos. Estás na Illa de Arousa e non para de sonar a alarma. Que pode ser porque están ligando un cos outros ou porque están roubando na ameixa. Pode ser as dúas. Eu quería aclarar, xa que vamos a falar de ligoteo, por si me chegan privaditos, que eu son pansexual. Jústame follar con un canequiño de pan ao lado, por si hai que mollar. Non ten a súa opinión, a mí me gusta eso. Que levo moito sin comer pan, tamén aviso, polo que for. Pois o que imos facer no programa de hoxe é que durante estas semanas preguntamos aos nosos followers en Instagram que nos contaran anécdotas de ligoteo que, bueno, a maioría acabaron mal ou un poquito regular. Para que si dá máis risa, claro. Entón, que fixemos? Un día entrei eu nas redes sociais e bicheei algunhas historias, collinas, apropiei-me delas e borreinas. E outro día entraches ti e colleches outras historias. Hai historias que nos mandaron que eu sei nas e ti non, e hai outras que ti sabes e eu non. Entón, ímolas contar. Polo medio imos contar algunhas anécdotas inventadas por nós mesmos. Entón, o rollo é que temos que saber cales son as inventadas e cales son as verdades. Que non o expliquei, non o explica millor A verdade é que xunta, non? Non nos explica tamén nin o profesor Baterio. Vou contar antes de nada un par de cousas que nos chegaron que non me dá para, o sea, non dá tanto como para desarrollar como anécdota, non, pero fixo moita gracia e apetece-me contarlo antes de empezar o programa. Isto é todo teu, con lo que te apetezca. E se te apetece unha siesta, aquí non. É que, por exemplo, fixo moita gracia que un chaval contábanos así como gracia. Un chaval graciosidade contábanos que ele e os seus amigos aos fueguitos de Instagram chamanlle cacharelos. E parece claro, porque é moi grande, moi intenso, moi galansia. E ademais, todo o que ten que ver con sexo tamén suele ser unha vez ao ano, como as cacharelas. E depois había outra rapaza que fixo moita gracia e que poñía que ela anotouse nunha app de coñecer xente, pero tivo que borrarse porque aí só querían F. F? Non me fago a idea de que poden querer F. Fillós, ao mellor. Se hai unha app para comer fillós, yo me anoto. E outra cousa máis. Dios, ves a tope hoxe. É que é falar de ligar e a xente volvese loca. Que me pasou unha cousa a mí a nivel personal. Que chegaron a contar. Resulta, non sei se é porque, bueno, por o rollo de que preguntamos antes de ligar, chegoume unha mensaxe privada ao meu Instagram, vale? Que chegou, que pon: Hola Carla, estou facendo un estudio científico pola Universidade de Massachusetts. Estamos estudando o uso do móvil en xóvenes. Necesitaría o teu. Hostia, chapó. É máis, non só la apruebo, sino que me la apropio para usarla. É que me parece brutal, o sea, é o mellor que me pasou na vida. Sí, pero sin exagerar. Por riba de cando parín os meus dous cativos, está entrada. Pasa, eu empecé a desconfiar, ojo, cando vin como escribeu Massachusetts. Sí, hostia, pero iba todo moi ben, hasta unha coma.
que xa é, hostia, unha coma. Claro, A min basta entra de mal 5 de comas, vin o meu nombre en mayúsculas, vin tildes, e dixen, hostia, isto ten que ser serio, sabes? Xa despois lo de Massachusetts, é universidade, dixen, nah, a mí non me escribe ninguén que este na universidade. Entón, joder, pois, isto gustoume moito como anécdota e sobre todo para que a xente que ve o programa darlle unha idea de como entrar a xente por Instagram, porque me pareceu A precioso. verdade é que se puso jugón. A Deixou mí, o ton moi alto para o próximo que veña, tamén che claro digo. que ese é un problema. O este fulano mandoulle tremenda esa fantasía e ora como vas ti co teu hola, que tal? Tú días non Ya, sí. traballas. Onde vas? Onde vas? Mándame un Massachusetts polo menos aquí, oh. Unha palabra noutro idioma, non pedimos tanto. Si queredes ligar, privadito que funciona siempre, siempre, que, listo, non necesitas máis. Si queres xa, te tranquilo, ti ponlle que. E aparte non te pilles os dedos, porque de Massachusetts xa, pa ti ponlle que. Pero que quede, non quede, que, no, que. Con Así sí, mayúsculas, non? Porque sí, sí, sobre con máis. mayúsculas, sí, que. De feito, eu diría máis, eu mandaría un audio. Sí, sí, que. Ya verás, ya funciona esa vida. Vale, empezamos o xogo, vale? Vou contar unha anécdota e ti tes que saber si os nosos seguidores nos las mandaron ás nosas redes sociales, si son de verdad ou si as inventei eu, vale? Pero vamos a ver, por que te complicas, Tens que saber se esta historia é verdad ou é mentira, porque esta sección chámase E inventou no que carallo lle vai dar. E efectivamente, xa me olvidaba do nombre. Vale, entón, comezo eu. Esta historia é un pouco longa, vale? Pero di así. No confinamento, Me os meus aburro. Xente que era un pouco longa. Perdón, perdón. no confinamento, os meus colegas e máis eu facíamos videochamada para beber e ver a Telejaita e a Brais do Val facer directos. Eu creo que aquí igual debería darche unha pista de se é verdade ou mentira. Unha persona con un buen gusto. Un día fixeron unha broma de que o primeiro que había que preguntarlle a unha moza era se sabía ensilar. Cando nos soltaron, xa non sabíamos interactuar socialmente e cada vez que coñecíamos a unha chavala preguntábamos de primeiro se sabía ensilar. Resulta que a unha sí que o sabía e fixolle gracia. Acabaron ensilando xuntos. Guiño. E son mozos. Hostia! Vale, antes do xogo. Non, o xogo xa empezou, Bueno, sí, pero quer decir, antes de entrar en materia de xogo. Unha, gracias a esa persona que nos vía. Si é verdade, o mellor menteino Porque se nos vía ele e os seus amigos, seguramente eran todos os que nos vían, eses 6 ou 7. aunque foran Segundo, 3, eran todos. hostia, si eran todos. Este rapaz ligou con unha técnica que dixemos nós. Entonces, e este rapaz fixo o amor. A min correspóndeme un porcentaje deses polvos. Non sei cal, pero eu pódese dicir que follei un 10, un 15. E agora vamos Sí, está dando por suposto que é de verdade que non inventei eu. hostia, claro. Oh, joder, que desilusión. O mellor inventei, né, joder. Deixa vai. Ti entendeste no xogo? Espera. No. Paramos, a ver, Sí. paramos, explico outra A vez. ver, vale. Espera, paramos, explicoche. No, Vou entendí. contar cousas. Vamos a ver. Vamos a ver. Escoita, vou contar cousas e tens que saber se son verdade ou mentira. Ao mellor Sí. son mentira, non sei. Vale. Va, ahora sí, vai, va. Tirisme, Porque- alguén víamos na pandemia, foi como, que Dios, claro, é que tiras a lo sentimental. Hostia. Imagínate que Empecé. poño unha anécdota que, hola, lo primero, Carla, me pareces moi guapa. Yo y mi novio, claro, hostia, ti dices, tiene que ser verdad, tiene que ser verdad, porque, hostia. Vale. Punto número 1. E ahora xogando en serio. Punto número 1. Non recordo o de decir que de ensilar. Ao mellor dixo Brais. Porque eu creo que é que unha cousa que che pasa a ti moito isto vas ver que cando fas un directo con alguén só estás pensando no que vas dicir ti, non escoitas a outra persoa. Perdona, Non sei, creo eu. non me niego que se me acuse de eso. Non solo, non é verdad que estea escoitándome solo a min. Estou me escoitando solo a min e solo me estou mirando a min. Vale. Durante a pandemia.
Despois, gústame moito a expresión que se usa moito, soltáronnos. Cando acabamos de soltáronnos a jauría todo. Lleváronos, ese rollo. Vale. Entón, que? O sea, non te acordas de dicir o de que hai que ensilar? Non me acordo de dicir de Fixaches ensilar. ao mellor. Eh? Non o fixaches nunca ao mellor. Ensilar. Dicir que alguén se sabe ensilar. Si, joder, di cosas peores, pero non me sona de dalo como consellos. Si me acordo de que Ao mellor se che escapouseche. o sea, sí que me acordo que unha das veces dos directos daban un consello para ligar que era dille algo bonito. E nós recomendábamos que foras onda chavala e lle dixeras a Catedral de Santiago. Vale, durante a pandemia tal, saleiron e dixolle a unha pava, sabes ensilar? E ela A ver, sabía, intentaron moitas veces hasta que funcionou, tamén che digo, claro. non foi a primeira. Claro, ela sabía. E como Ela sabía, sabía. fíxolle gracia, claro. Ela sabía porque estudaba veterinaria, entón fixolle gracia. Uau, é que... Non, mentira, viejo, non tens nin puta idea do que é ensilar. Estudiaba veterinaria. E listo, e os veterinarios ensilarán, viejo. A ver, A xa ver, tal. é fácil que un veterinario sepa o que é ensilar, pero ese dato aí me despista máis que me axuda. Entón, veña, dame unha resposta. Vale, pois eu creo que xogaches moi ben, pero cometiches un par de errores. O primeiro, O de veterinario, pero tal. Dous, o de dicir o de ensilar, eu non creo que dixemos eso. Que non me acordo, se fai 2 anos, pero non me acordo de dicir o de ensilar e... Somos moito de rirnos dos nosos propios chistes moito, creo que nos recordaríamos que lle mandamos a xente claro, ensilar. que tiñades un chiste repetido durante 3 ou 4 anos. Claro. Se dixemos esa genialidade unha vez sola, non nos repetimos, somos gilipollas. Ensilar, tal, e que siguen xuntos. Son mozos. Non dixes, bueno, si, son mozos. Son mozos, claro. O sea, non solo ligou, senón que agora de repente mozos, por ir ensilar. E aparte, o de que puxeches o de fomos ensilar ao final, claro. Dixen yo de No, ensilar, vamos ela sabía. ensilar. Ah. O sea, ensilar, estou facendo unha metáfora con que botaron un polvo, joder. Pode, ver, claro, permite rueda el sexo en Galicia. Porque a mí non me informa ou non me manda unha circular ao bajo. A ver, é verdade ou mentira? Nah, mentira, mentirísima. mentirísima. Mentira total. Ti dis que é mentira, que ninguén conseguiu moza por dicir sabes ensilar, que é un consello da Telegaita e de Brais do Val. Pois é verdade! Hostia, era verdad. O sea, eu recomendei a xente que fora por aí dicindo as chavalas, sabes ensilar? Es que soy un puto genio, joder. Que non sei, que son un puto número 1. Vale, si esta parella se casa e ten fillos, un corresponde a min. No, Eu vou facer con el o que queira. A un teñen que chamar Telegaita. Oye, peor si teñen que poñer outro Brais do Val, cuidado, a ver aí. Non sei que prefiero que me chame. No, un teñen que dar para min. O primogénito é meu. Vou fazer con el. Vou aprender a falar así e a tomar chupitos de café e churrar. Mamá, quero teta. Pero doutra, eu quero mamar tetas. En vez de pañales, vai levar tanga. Pero non para a merda, pero España, joder. Vamos aí. No biberón caña de ervas, xa verás, ese chaval non le va a faltar de nada. Pois, Nada, non sei. A gracias, como que gracias? De nada. A él é máis a él. Que acabo, xuntei aí 2 parellas. Bueno, xuntamos unha parella aí de la nada, co difícil que está el amor. Pero tamén te digo, a mellor daqui a mellor sale un fillo que despois vai a Leila de las Tentaciones e non lle fai ningún favor á sociedade.
Como que no? Que pues estás ti na casa vendo e pasando de puta madre. É dicindo, para que será ese La isla das tentaciones lo mejor. Vale, me toca. Entre polvo e polvo, non paraba de comentar o bo que era investir en Bitcoin. Vale. Entre polvo e polvo. O sea que houve máis de un. Xa me parece a hostia. Sí. Empezo fuerte, non é intentei, non é? Entre polvo e polvo, houve máis de un. Vale. Eu creo que isto é cousa túa, porque Bitcoin é unha movida que só tocar das tiselas. Os Bitcoin. Eu Bitcoin te quero saber nada, Eu non lle ando metendo na cabeza a xente cousas do Bitcoin. Eu apuestas deportivas só. Que, hostia, di entre polvo e polvo. Non paraba de falar de Bitcoin. Hostia, tens que follar moi ben para aguantar. A min a primeira chapa de Bitcoin anda que chen polo cu. Tuvo que gustar demasiado. Claro, ademais, eu cando ligas hai unha cousa que non podes perder nunca. Que son os A cartos. A carteira. dignidade sí, toda. Pero os cartos, tío. O sea, eu espero que non invertira nunca, se esta historia de verdade. Sí, sí. E despois, criptomonedas. O sea, criptomonedas, Bitcoin é o mismo, non? Podemos entender. No. Non é o mesmo. Criptomonedas son as monedas que aparecen, por exemplo, nas tumbas das pirámides. Claro, que eu que me Son digas criptos. de que alguén che fala dos bitcoins ou destas criptomonedas hai uns anos, ok, vale. Podeche entrar, podeche dicir, oh, non sei que, as criptomonedas molan moito e tal. Agora todo o mundo sabe que é unha merda. Non. Pois, quero dicir, as criptomonedas son un pouco como Ciudadanos, no 2015 que che dixeran, invirte. Pero, hostia. Sabes, é que isto é o típico de un cuñado que chega tarde a contarche unha movida que pasou xa. En plan, xa está, isto já pasou, bolo. Mentira, tío, isto non fai ninguén. Seguro, teño... Como se a contar, invertir en criptomonedas, para que che dan a ti uns cartos, unha comisión por iso. Que é isto? ao mellor sí. Eu non teño máis datos, pero hai xente que crea a súa propia Estás dicindo criptomoneda. que hai xente en Tinder non para ligar, senón para ganar cartos por a xente, para convencer a xente que invirte en criptomonedas. En Tinder, no. Pero na sección de contactos del correo... Vale, é mentira. Ti dis que é mentira. Non é outra posibilidade. Vale. A anécdota das criptomonedas, Carla di que é mentira e é verdade. Ah! Punto pa min. Vamos, 2-0. Si eu fin de semana teu ou que che pasara a ti. No, Que fixeras ti, obviamente. no, porque as criptomonedas eu non son capaz de entender o que son, siquiera, aínda. Toca che, venga. Vou che contar a historia, esta é breve. Hai uns anos conocí a unha rapaza, marchamos pa miña casa, fixemos velcro, guiño outra vez, botoume na cama e inviteina a marchar con un me cago en Dios. Vale, esta non podemos xogar. Porque eu sei que é verdad. Por qué? Porque eu teño la outra parte. No. Eu teño a seguinte historia. Coñecín a un tipo nun bar e fomos para a súa casa. Vomitei todo o licor café mentre ele limpaba fun dormir. E dixo, me cago en Dios. Me cago en Dios. Además que non chegaron por vías distintas a mesma historia. Hostia, a miña era verdad, tú é verdad. Sí. Joder, ojalá, ten que ser mismo, o sea, ojalá. Ojalá. A mí pasa unha cousa con isto de vomitar estando borracho ou de resaca, que é que estou vendo polo váter ir billetes de 5 euros. Digo, ai, todo o que gastei, Dios mío, por a tubería. Sí que é verdad. Vale, pues nada, estas historias eran de verdad, seguramente, Dios, ojalá sean as E, mismas, sabes? joder, e que lle dean unha segunda oportunidade ao amor. É dicir, ela que coma máis flojo e el que non blasfeme tanto. E pode ser unha bonita parella. Papá, mamá, como vos conociste? Séntate, Monchito, que che vou a contar a historia de...
Como vomité a vuestra madre? Vale, pois nada, vouche contar outra historia logo. Coñecín a un chaval. E estábamos os dous na cama e entraronme ganas de cagar. Pero estábamos nun momento de pasión, fixemos o que tiñamos que facer, e apoiaron. E ao rematar, eu seguía tendo ganas de ir ao baño. Entón dixenlle que iba a ducharme. Fume duchar con intención de ir facer outra cousa. E o tipo veu detrás de min. Meteuse na ducha comigo e estuvese duchando comigo, todo amoroso, todo cariñoso, todo empalagoso. E eu non aguantaba máis que as ganas de cagar e tuve que facelo na ducha. Como fulano dentro. Bautizaremos esta anécdota como a anécdota mofeta. O tipo non se despegaba del e entón soltou lastre. Tiña gana de cagar cando estaban follando xa. Xa, sí. O sea, follaches incomodísimo. Claro, tío. Ou foi moi rápida a cousa. Se é rápido. Se é rápida peor porque é máis meneo, o sea, me precisa de paz e tal a mi ainda. Tiña moita gana de cagar. Foise duchar, o tipo foi detrás. Claro, porque el tampouco quixo facer isto de nada, ahora que rematamos, te dejo, sabes? É como, no, veña, vou ser cariño, Claro. na vaina do... Non se quixo dar a volta, en plan, paso, tal. Ya. Porque quero ser super cariñoso. Facer eso romántico. E entonces ela se cagaba viva. Ya, menuda cagada, Siempre. Podemos decir que o polo foi unha mierda? Vamos a ver. Ti se estás na ducha, estás moi cerca do baño. Por moito que te cagues... Se hai unha persona na ducha... Claro, pero como en plan, salgo e cago e tío, mira, vasme ver cagar de pé ou sentada, pois non ves que me vexas sentada, vas ver menos. Pero igual era moi líquido. Que é eso? Que é eso? Xobrón, que teño, comprei un gel esencia de cacao e ven así. Non, xa, estás duchando cunha rapaza e plop. Imagínate que era no peo, tipo. A ver, isto obviamente é mentira. Te crees que é mentira? É mentira porque non das follado con gana de cagar, por moito que te esteas cagando, por ainda que te esteas cagando a muerte, colles ao tipo e dir, vou aí, é que estou na ducha, estou literal na ducha, salgo e cago no váter, joder. Non, que máis, xa que me vai a ver cagar, que máis me dá que me veas... Mentirísima. Vale, pois esta historia é... Mentira! Ah, bien. Tóqueche. Un rapaz co que quedei no Tinder díxome que el só viña a xogar ao póker nun banco. E cando íbamos quedar, mandoume unha mensaxe dicindo que traía unhas cartas de póker. Eu non entendía para qué. Pasouse todo o paseo que dimos falando do seu compañeiro de piso. Eu aínda penso que estaba namorado del. Ata que se sentou e díxome, imos xogar ao póker. Ganei a partida e díxenlle que tiña moita presa que se enfriaba a cea. Quedar por Tinder para xogar ao póker. Que tes Poker Stars e xa xogas ao póker. Pero hai que meter cartas. Vale, ocurrenseme cousas pouco eróticas para ligar. Por exemplo, que teñes unha cita e que che chegue co chándal do equipo de fútbol. Cando che toca pagar a ti, pide un cubo libre super caro. E cando lle toca pagar a él, pide unha cerveza. Despois te parece erótico os calcetines con sandalia. Pero isto é outro nivel, o de quedar para xogar ao póker é un puto insulto. Primeiro, todas as cousas antieróticas que dixeches, telas feito ti nunha cita. Porque tes chegado a unha cita co chándal do Dodro en chancletas con calcetines e pedindo chivas cando lle toca pagar a él. Eso para empezar. E segundo, como que xogar ao póker non é sexy se hai incluso un póker que se chama street póker? O póker é super sexy. Aquí xogaba a James Bond. Digo que non é sexy, digo que me parece un insulto, porque o que me estás dicindo é, mira, sei que eres gilipollas, e aparte de ser gilipollas, vou che quitar a pasta toda canta tes, porque ti non xogas ao póker sin apostar pasta, non? Aquí o que che molesta é que xogaran ao póker que é algo da fora.
Si xogaran o seu tute subastado, aí sí, joder, aí xogaban o tute subastado. A mí non sei que ten de malo No, xogar ao póker. eu dicir, ninguén xoga ao póker se non vai apostar. E ti non quedas con ninguén para ganar pasta, como moito pálmalo. Se cando palmas, pasta chámase de outra maneira, non é liga. Claro, de outra maneira. Entón, me parece moi friki, non, é mentira. Ainda que por outro lado parece raro que inventares ti, porque ti dirías o tute cabrón ou algo así, non dirías o póker. Pareceme moi de fora para inventar a ti. A mellor estou para engañar. Eu non che podo dar pistas. Pero que pasa? Pois mira, vou dicir que é verdad porque ti non sabes o que é o póker. Ti nada máis que sabes xogar ao burro. Unha, é regilipollas. Dúas, sei xogar ao póker que flipas. Que flipas. Sei hostia, a chica sí. Ciega grande, ciega pequeña, todo. Eu de póker entendo o full, Vale, pois bicolor e eu todo. digo que é mentira por eso. Ti non se che ocurre inventar o sea, dijo que é verdad porque ti non se che ocurre inventar isto de que alguén queda para xogar ao, non sei, para esmagar. Porque son gilipollas. Vale? Ti dices que é mentira porque son gilipollas. No, digo que é verdad porque ti non me xa da cabeza para inventar isto. Carla di que a anécdota do póker. Poker Stars European Tour. O home que quixo follar a través do póker. É, verdad? É esta historia, é. Verdad. Ai, toma ya. Vale, vas flipar con esta. Vale, a ver si flipo. A ver si flipo. No, aparte vai ser super corto. Bien, como a ti. Di así. Atende, non me interrumpas, por favor, hasta que acabe. Ninfómana, casada cun guardia civil de tráfico. Son camionero, quero seguir no anonimato. Claro, si fora tornero fresador, él daba para diante. Pero se tu camionero. ¡Ah, para! Claro, no lo entiendo. Hostia. Son camionero, quero manterme no anonimato porque estaba casada con guardia civil de tráfico. Joder, yo no dixo chiringuito, sin entender. Vale. Podesme repetir, por favor. Ninfómana, casada cun guardia civil de tráfico. Son camionero, quero seguir no anonimato. E por que era ninfómana? Claro, entón, eu preguntei a esta persoa, tiña curiosidade por saber por que era ninfómana, e ponme, porque aí non había macho que dera mallado nela. Eso era vicio. Fozaba máis co porquiño na maseira. O sea, por que se descubriu el que era ninfómana? Por isto. Porque lle gustaba moito o sexo. Ah, eu pensaba que era o de follar cos mortos, joder. Como se chama esa movida? Necrofilia. Pero bueno, pero está ben tamén, está ben tamén. Pois estaba moito mellor como pensaba eu. Sí. Fui a ti para follar e tiña un cadáver na cama. Pareceme super coherente que a señora sea ninfómana e salga cun guardia civil de tráfico. Porque non paran de joder. Tamén sería moi gracioso que eu inventara esta anécdota confundindo palabras. Non, eso ainda non entrei. Eu primeiro estou me rindo da anécdota. Ahora vamos a saber se esta é verdade ou é mentira. Vale. O sea, él dixo que era ninfómana que salía con guardia civil de tráfico e quero mantener el anonimato. Claro, seguir no anonimato. Que me fai moita gracia que pense que nós somos el hormiguero. Que se decimos nós quen é, que se vai enterar toda Galicia, en plan. Non o ve ni meu pai. Ti pensa que isto que se vai enterar a José Antonio. Vale, e despois preguntácheslle ti e Que el... sabía que era ninfómana. En plan, si, claro, eu tiña curiosidade por saber se lle pediu un certificado médico ou algo. E el dixo, che, bueno, E non fozaba. había que andar mallado nela, que era vicio e que fozaba máis que un porquiño na maceira. Na maseira. Justamente de moi gallego e moi macho de
Se eu non lle dou feito é que é ninfómana. Non hai outra, non hai outra cosa, non hai outra posibilidade. Non é que eu non dea feito, non, é que ela está enferma de la cabeza. Vale. Primeiro, non sabes o que é ninfómana. Eso Sí ya. que sei, liéime, só non me liei. Vale. Cortocircuitei, porque hai veces que son así un pouco disléxica e outras veces son gilipollas, esta vez son gilipollas. Xuntouse má dislexia ca gilipollez e mira, todo honesto. Vale. Nunha frase sola, tes ninfómana, guardia civil de tráfico, camionero e anonimato. Pareceme demasiados inputs para unha historia dunha persona normal da rúa. Se está mandando aquí, intentei ligar, quixome ligar xogando ao póker nun banco. Xa. E isto é unha ninfómana que está casada con guardia civil, se tira un camionero. Pareceme moi fantasiosa. Moi... Entonces dices que é mentira. Eu creo que este mentira, unha mentira de libro que, ojo, está moi divertida, mola moito, eres moi ingeniosa, non teus hechos anos de tele. Isto parece unha cousa que inventou María Patiño, por favor. Vale, entón ti dices que un camionero que quere seguir no anonimato e que se follou unha ninfómana casada cun guardia civil de tráfico, ti dices que é mentira? E efectivamente é verdad, joder. Que dices? Hostia. Cuidado ahora todos los guardias civiles casados con ninfómanas, pregúntale qué pasa. E cuidado, porque tamén se va a putar a gasolinera. Vale. Quero romper o anonimato do camionero. No, Cando hai que pagar? para o anonimato. Cando hai que pagar por romper o anonimato ao camionero? Se me dar 5 euros xa o digo. Merda, por 2 euros. Joder. Vale, tóqueche ti logo. Me toca. Vou con todo. Venga. Atención. Entreille nunha discoteca a unha rapaza e díxome que tiña mozo. Clásica, movimiento clásico. De broma dixen preséntamo. Ela entroume na broma e presentoume. Estiven falando con el e era hostia de majo. Agora o que ten mozo son eu. Ai, ojalá sea de verdade, teñen un trío. Non é que voy a cancelar o seu amor. Non, porque aquí pon que ten mozo, el. Non fala de relación triamorosa. Jo, pois iso sería o propio. Pois eu, a ver, é que iso de que alguén está interesado persona A está interesada en persona B e ao final persona A acaba con persona W, eso é moi un clásico. En plan, sabes? Que vas a por o amigo guapo e acabas co tonto perdido. Pois eso pasa. Entón, joder, si unha persona normal pode acabar cun chaval que é tonto perdido, creo que este chaval pode acabar salindo como da rapaza que lle gustaba. A mí... Non estou falando de ninguén. No, pero encántame esa teoría, encántame esa teoría. Ti vas a polo cachondo e acabas con normal, porque la vida é así, ¿no? Esas cousas pasan. E ademais foi nunha discoteca. Claro. Sí. Era unha persona un pouco aínda despistada, desorientada sexualmente, ao mellor, que dixo, curiosa, non? Curiosa. Aquí discotecas más, tío. Tiña un pouco de curiosidade. Ostras. Non sabemos a idade, non? Isto é suposición. Vale. Vale? 22 anos. Polo nick. Polo nick? Non é polas fotos? Pues, o sea, as fotos corresponden, pero digo, o nick acaba en 2000 e eu intúo. Eso non é raro, porque a xente do 2000 non pon. Eso é máis de ochenteros. Ese poñer Javi _83. Pon 00, entendo que é polo 2000. Vale, que aí acaba la de cajar, porque vou dicir que era verdad. Hai unhas mentes moi liberales agora nas discotecas.
Que guai. Ti non podes ser bisexual e poñer a fecha de nacimiento no nick. Eso é non puede ser. No, joder, pero quero dicir, hai que ter a mente moi aberta para dicir, anda, vou por esa chavala que me gusta, tal, non sei que, tes mozo, vai por Dios, bueno, vale. No, joder, non foi así. Foi de E así, presentaron yo e que non foi sei así, foi así, iba por ela e dixo, no, dixo, bueno, que estás ao lado, vale, muito ben, non hai ningún problema. Bueno, mellor que ir solo para casa, eu adelante, eu estou con todo. Vale, vou dicir que é verdade, veña, porque veña, vou dicir que é verdade. Seguro? Venga. Sí. A historia. Fun á carnicería, volvín con peixe. Carla di que é verdade e, por suposto, que é mentira. Pero estaba moi ben pensada, son unha mente brillante e foi mentira, quer dir, que non nos la mandaron. Pero isto pasou así de veces. Vale, isto tamén é moi breve, vale? Di así, entereime por miña nai que era meu primo, punto, a rima xa sei. Vale, Eh? sí. Se estarme dicindo que esta rapaza liouse con un pavo. Sí. Mira, mamá, quen me follei ayer? Oye, teu primo. Sí. Buah, ni de coña. Ni de coña, esta é unha mentira como un camión. Non porque non poida pasar, porque, hostia, podeche pasar que te líes coa persona, non sei porque é teu primo ou que fai Esa tempo. ben liándote con eles é un problema. Mola bater máis datos e dic, foi o día da festa despois de comer, había un fulano na miña casa e me lo follé e resulta que era mi primo, como non se podía saber. Vou te digo cosa, nunca es un error si la picha es buena. Se te corres non hai errores. Vale, isto é fulminantemente mentira. É unha mentira como unha catedral. Ti non acabas de follar tan fulano e vas onde a túa nai e dicirlle folleime con tal, porque aparte para que sepa que é seu primo, onte liéime con un chaval, chamase Carlos. Igual lo pilló por sorpresa. O igual levaban tempo. A nai. A ver, hostia. Hola, José Antonio, que pasa aquí? Eran as galletas. Liouse con seu primo. Sí. Non sabía que nos mandaban privados os borbóns. A min o que me é o de súa nai. Se me dixera a súa irmá... A relación así super aberta. Ou teñen un Tinder conxunto. Fixeron un trío co primo. Abierto, ya, todo. Sodoma e Gomera, todos con todos. Este é Venezuela, para ti. Entón, tens que ser... Esta é mentira totalmente, porque, carallo, llevas a dicir a tua nai con quen fodestes. Bueno, non sei. Eu teño ido a bodas que a nai ve a muller entrar pola tele e di, hostia, mira quen era a mía. A mía nora. Que dis que entré por miña nai? Mentira, inventáchelo. Eres unha embustera. Eres unha embustera. E unha... Si es verdad. Que me dices? E esta rapaza agora cantas veces se duchou para quitarse o mal corpo de follarse de un primo. Nada, eu apoio... É que aquí hai só unha cousa mal nesta historia, que é haberse enterado. Claro. Se non te enteras, Sí. sigues llorando e parando. Eu, por exemplo, son esa nai. Imagínate que eu fora madre, Non non? digo nada. E ven e dime, folleime con este tal. Eu, como madre, o que faría sería... Bueno, está ben. Pero non fodades máis, polo que poida pasar. Polo que sea. Xa está. Non quero saber nada. Pero xa está. Pasaste ben? Sí. Bueno. Chegaches. Vale, vou alá. Cando acabamos de chuscar, encendín a luz. Perdón, que hai chuscar, por favor? Non o sei. Que é chuscar? Calcara cousa. Cando acabamos de chuscar, encendín a luz e tiña 4 pulseiras de España na man. Perdona. 4. Non unha, ni 2, ni 3, ni 4, sino 4. Ostras, que iso é
Bueno, eso xa é tipo de chiste, porque, joder, pode levar unha, dúas, unha en cada man, unha, dúas nunha man e unha noutra, tres, pero catro, que te liaches con Marta Sánchez. O sea, ti crees que ninguén leva máis de 2 pulseras de España? O que É que leva 2 de o España? normal, o normal, o normal. É que a min quedoume abaixo, pero o normal, o normal é un. Despois podes ser que alguén se regale outra e leves dúas. Despois pode ser que seas moi de corazón e leves dúas e outra noutra man, pero catro. Claro. Porque O... leves catro na mesma. Pero que é que, claro, é que hai que parar co tema das pulseritas. Non, porque a xente vai coleccionando pulseras de España e igual colecciona as pulseritas do son do camiño. E non mola, No. non mola. Hai que erradicar isto xa. Sí. A mí tamén pasado isto, Non ia pensar este chaval. Pero en soños. Eu Ui, teño, hostia, estás a estar liando. eu O teño sea, que tes follado en pesadillas sueños. Tes follado en sueños. muchísimo. Máis que na vida real. Pero claro, son pesadillas desto que te despertas arrepentida pensando, Dios, por que carallo soñei isto que me liu con un que ten tantas pulseras do que sea. De feito, pasoume unha vez que pasoume unha vez que soñei que me liaba cun que estudiaba comigo que tiña pulgas. Ben son de mesmo. Pero claro, era un soño, isto é de Pero verdade. tiña pulgas el ou de mascota? Non, tiña pulgas ele. Era así un pouco... Bueno, era pulgoso, non pasa nada. El tiña un can e botaba a pipeta ele en vez do can. Botáballe o can a pipeta a el. Pero claro, son cousas que soñas e te arrepintes de haberlo soñado. Imagínate de facelo. Vamos a ver, a min esta historia mandaron. O único que che podo decir é: ti que me estás dicindo que se levas máis de 3 pulseras de España, a cuarta xa sería de Vox. É o que me, é o que me queres dicir, non? Que che parece moito. 4 non nos leva ni no é mérito. E que catro nin Santiago Abascal, leva catro. Non? que carallo vai levar? Santiago Abascal teránlle escatar a él, porque non é capaz de Vale, andar. a ver, espera, estou pensando eu. Estás me ocorrendo unha cousa, vale. Pode ser que isto sea verdad por moitas cousas. Porque, unha, porque errores cometemos todos. Dúas, porque na oscuridade das discotecas non vemos as pulseras que leva cada persona. E tres, tres, porque cando sales de noite sempre hai o típico amigo gracioso que che compra unha chapa que pon "soy puta". Bueno, pois a mí este chaval ten unha amiga Non sei que que amigos tes ti, pero eu solo 2 veces andome cunha chapa que puña soy puta. entón este chaval, o mellor, tiña unha amiga que lle facía gracia regalarlle tantas pulseras de España. Pero non era porque el, bueno, é porque yo regalaron un rollo de risas e tamén cando levo aquí unha chapa non sei, de chiquito de la calzada, non é que sea super fanática, é que teño un amigo que me regalou porque vale 2 euros a chapa. Sí. É porque vas a traballar ca chapa de chiquito. Que? Tes ao amigo anda detrás todo o día. Entón, vale, vou dicir que é verdade por eso. O sea, que ti crees que a nosa amiga se liou con Sergio Ramos. Que é a única persona que eu conozco que pode andar con 4 pulseras de España. É que anda con 4 pulseras de España sin saber o que é. No. Entón eu digo que Que para ti é verdade, eu só direi que sea o que sea, porque, claro, recordamos, isto mandaron, eu non sei quen é a persona e nada, pero 4 pulseras de España, vence. Entonces, cando encendín a luz, era un... igual pensaba que era do Barça. Claro, sí, super claro. Pues mira. A ver se van ser 2 de Aragón. Non eran 4 de España. Entón, que eu digo E que dis que é verdade. eu sei. Carla asegura que a historia do polfacha, el polvo facha. No, que para ser de España, pode ser moi española e non ser facha. Luis Enrique, por exemplo, tamén andaba con 4 pulseras de España. Perdón. Bueno, Carla di que a historia da señora que follou con un fabricante de banderas é verdad,
e o polígrafo determina... Que di a verdad? O sea, bien por mí, por elo no, pero joder, guai. Sí, home, a ver, que levabar na muñeca. Peor sería que as levaran na pirola e che fozara aí rozándote aí todo ca roja igualda. Vouche contar unha historia. É unha frase moi corta, vale? Despois se queres podes facer preguntas. Un famoso, moi famoso de Galicia, intentou ligar comigo por email. Claro, aquí eu teño A todos os que? datos, pero, como diría o camionero, jardar o anonimato. Un... O sea, unha pava mandou que a ela lle entraron por email unha persona moi famosa de Galicia. Vamos a ter idea. Eu sei quen é. A persona famosa ou a quen lle mandaron? As dúas, sei quen son as dúas. O día anterior coincidiron nunha Comida. comida de mediodía. Sí. Entón, este famoso, moi famoso, estuvo, bueno, dando besitos, acercándose, ajejí, jajá, contando uns chistes, unhas bromas, un tal. Pero bueno, non pasou nada. Nada, o sea, nada que chamara a atención máis alá dunha persona moi borracha. Ou dúas. Que pasa? Chegou a noite, seguía a festa, pero depois cada un foi para a súa casa. Ao día seguinte, ás 7 da mañá, concretamente, chegalle un email que, bueno, onde lle entraba e lle metía fichas dicindolle que ojalá volver a verse outro día nunhas condicións mellores. Mellores que borracho non existe condición mellor que borracho para conocer. Mm. Un email. Un email, non un WhatsApp, non un privado de Instagram, non un mensaje de Facebook, Tía, un email. xa si acabas de estar de borrachera con alguén e che manda un SMS, xa arroba policía. Agora, un email. E que poñía no asunto? Ver de follar. Como era o tema? O que tuvo sorte é que non llegou en correo electrónico no deseado. Bueno, sí, ao final sí, pero... Correo basura. A ver, esta é unha fantasía túa. Claro, un famoso anda emails. E de onde sacou o email? Non é algo que se ande compartindo por aí, porque o móvil, o Instagram, eu ainda che podo dar o Instagram. Ah, mira, sígueme en Instagram, ou Pero sacamos unha foto imagínate, igual lle mandou algo. de noite, Porque, de borrachera. Mándache un email. Nah, é un meme moi gracioso. Mira que... por email, porque non hai WhatsApp, non existe WhatsApp. Que che mandaba email, che mandaba email. Non che está interesado moito que é o famoso? Eu sei, non? Pero que sí, como sei que non nos vas a decir. Ai, pero... Podes intuir, máis ou menos, dar pistas. Home, a ver, dixestes que estuvo de borrachera desde o mediodía hasta a noite, máis ou menos, sabes, máis ou menos. Podo dicir nombres? Eu non vou dicir nin que sí nin que non. Paco Lodeiro. No, porque Paco non che entraría por email, mandaríache unha carta. Paco é moi un caballero, Paco é un caballero. Certificada, sí. Que non sabes se é, non sabes se é Guardia Civil ou Paco Lodeiro, o que che entra. Que pode ser, unha multa ou unha entrada de Paco Lodeiro? Vale. O email foi ás 7 da mañán, o sea, el seguía de festa. Entendemos que seguiu de festa ou chegou a casa. É que non sei que me parece máis gracioso que unha persona chegue de festa e diga vou mandar un email, ou con fulana por ya na barra vou mandar aquí uns emails. A ver, pedir cita para renovar o DNI, pedir para analítica e un email de foder. Bueno, mira, facemos unha cousa. Resolve se é verdade ou mentira. Venga, va. Esto é mentira, porque non me creo para nada. Non me creo que Rodrigo Vázquez mande emails. ¿No? Isto é mentira, non me lo creo. Ninguén manda emails para ligar. Eso non existe, non existe. É unha fantasía túa que che fixo moita gracia. Pareceme máis loco o do email que o do famoso. Porque un famoso que lle entra alguén pode pasar, eu que sei. Ti dis que é mentira. É mentirísima. Correctamente é verdad. E igual me pasou a min. Hostia, vale.
Entonces hay que seguir con esto. Bueno, se acaba el programa aquí, chavales, vamos a dilucidar esto. O do email foi fantasía, non? No, é todo verdad. É todo completamente verdad. Hai que ver esa bandeja de entrada como está. Eso sí, foi original, pero non tanto como de Massachusetts. Hostia, eu non entendo por que se chama bandeja de entrada. Por que para entrar al chaval? Un famoso, moi famoso de Galicia. Podes especular o que queres, non vou dicir nombres. Terio Carrera. Non vou dicir nombres. É moi famoso. O que fora, que me mande un email. Non sei se vale a pena seguir, porque despois desta animalaza tengo un email, ademais. Mandoume uns trovadores á casa. Feijó. Chegou unha anécdota que Vale. para min é a mellor anécdota de ligue que hai. O día seguinte, liéime con unha chica o primeiro día das festas do meu pobo. Eran 3 días, viernes, sábado e domingo. Eu liéime con ela o venres. O domingo estaba diante do Gadis comprando para ir ao botellón. Apareceu o mozo da rapaza que me liara o venres e díxome: ti o sábado liácheste ca miña moza? Ao que eu lle contestei: ese día no. Hostia. O tipo estaba un domingo, non? O sea, levaba xa 2 días de borrachera e este era o terceiro. Continuo, chip. Claro, eu non digo por experiencia, pero cando levas moitos días vividos, estás moi mal físicamente, pero tamén é verdad que se che agudiza o ingenio moitísimo. É máis que tes a capacidade de andar entre dos aguas sempre, non? Podes andar entre a verdade e a mentira, podes ser machista e feminista, podes ser de Barcelona ou Puerto de Indias, sabes, de las dos cosas. Sin ningún tipo de problema, porque é o estado máximo da mente humana, a resaca. E se sigues bebendo ainda se ajudiza moito máis. Entón, eu creo que hostia, creo que podería ser, sabes, que fora tan... Porque o tipo ao final, que lle dixo? O outro. Vale, xa me parecía. E marchou. E marchou, o sea, non lle fixo nada. No. Da parte polo Claro, que... o sea, foi capaz de convencelo. Sí. E non mentiu. No? Convencemos e non minteu. O sea, é que este señor é o Buda. É un puto mesías. Ten que ser verdade. Eu deseo con toda a miña alma que sea verdade. Ti tes que é verdad? Porque teño fe no ser humano e quero que sea verdade. Pero tamén che digo, é unha película de moito carallo. É moi posible que inventaras. Ti queres que isto firma Netflix? Eu creo que isto o firma Telejaita. É moitísimo que fora verdade, pero non fora. É mentira. Ti dis que é mentira? Porque o normal sería que outro tipo fora xan del a sabiendas de que foi el e acabaran as hostias no Jades. Eso é o que pasa en Galicia. Hostia, no Jadis, é o que suele. Claro. Entón, vale, gostaría moitísimo que fora verdade, pero vou dicir que é mentira. Ti dis que é mentira. Anécdota. Ese día no. Carla di que é mentira e o polígrafo determina que é verdade. A mellor anécdota de ligue que existe. Vou reconocer, mano en el corazón, non a mandaron. Pasou yo un amigo. En serio? Eu conozco o creador de ese día, non? É unha leyenda. Sí. Podemos invitar un día. Podemos, vale, carai. Podo dicir o nombre, se queres. Este día sí. Gustábame moito un cantante dunha orquesta. Un día, nunha festa na que tocaban, tomei unhas copas e atrevinme por fin a ir a falarlle no descanso da orquesta. Caímonos moi ben e ao rematar a festa fun para a súa casa e follamos ou fixamos o amor. Non me acordo. Cando me levantei todo moi ben, pero era o trompetista, confundíronme.
Temos 2 fillos. Vale. Ir a falar aos da orquesta no descanso, eso é o máis típico de Galicia que hai. Porque non se esconden, xa están eles preocupados de poñerse nun sitio onde se lles vexa e levando as súas chaquetas de orquesta para que non os confundas con calquera Sí, que está no pa que botellón. non penses que é unha persona da pie. Non digo que é un civil. No, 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 traballa el. Vale. E quero se ben, o sea, a historia non lle poño un pero. Pero, hostia, confundir o cantante co trompetista. E o peor é que, bueno, debeu ser o sea, no momento eu entendo que lle jodeu, porque ela que quería era o cantante, pero bueno, non lle jodeu moito que seguiu con el teñen 2 fixos. Ao mellor saleu ganando. Claro. O, quer dir, o trompetista polo menos sabe tocar a trompeta. Algo sabe facer, non como a cantante. Que che parece? Pareceme que pareceme pareceme que pode ser real, porque é unha historia que pasa moito, pasando a cantante de orquestra no descanso. E pois o trompetista, o músico de orquesta dá máis para casar que o cantante. Se me dis que a historia foi subín, era o cantante, liei, teño 2 fillos, creeríamo menos. Porque o cantante é máis díscolo, pero o trompetista, despois, moitas veces detrás do músico, ao contrario que pasa cos cantantes, suele haber persoas normales. A súa persona que foi ao seu conservatorio, que estudia unha banda e que sabe tocar o instrumento, que depois a mellor dalle clases de Entón trompeta aos chavales. entón ti crees que pode pasar eso de que tes un crush? Porque isto é un crush, non? Sí. Ti gustache un cantante de orquesta, é un crush para min. Para min un crash é un accidente de coche. É o único crash que conozco eu. É o teu amor imposible, non? Ujú. Como se di con palabras de poeta. Que te lo quieres follar. Exacto. Entón, ti tes esa persona que te le queres follar si ou si. A Ajá. tienes aí. Baixa do escenario e confúndela con calquera outro. Eso moi parece que pode pasar. Sí, porque é o misticismo do cantante de orquesta. Ti velo ali arriba, pasa tamén, pasa con todos os que están na orquesta. Ti velos ali arriba, son como a dioses del Olimpo. Ostra, aí van aí apretaditos, bien iluminado, maquillaje, mueve pa aquí, ese sudor que lle cae polo pecho. E por baixa, e non deixa de ser o José Antonio. Vas quitarlle a magia. Entonces, unha vez abajo, da igual trompetista, que teclista, que cantante, que montador. Son todos personas individuales. Pero ali arriba, no grupo aquel, ti dixeches antes, vas polo guapo e podes acabar co compañeiro. Hostia, máis Oye, pero si o guapo che di que non, por equivocación non, que tampouco somos tolos. equivocouse. Eu estou cansado de tomo de aí 2 copas. Ai, liei-me con este que non quería. María José, levas dándolle like a todas as fotos desde fai 3 meses. Como que non querías? Vale, entón ti dis que é verdad. Isto é verdad 100%. Vale, 100%. pois E ti, de aquí o meu apoio aos trompetistas da orquesta. Unha raza que trabaja mucho e moi bien. vale, ti dis que é verdade, Isto é verdad. que iba polo cantante e ao final liouse co trompetista e agora teñen 2 fillos, ti dis que é verdade. Isto é certo. É completamente mentira. Como? Oh, Oh, sería unha historia de amor preciosa. sí. Ja. Este sí que Dame. sería unha historia boa para contarlle aos fillos. Como os conocestes? Pois a ver, vouche contar. Como empeza unha botella de bacar de limón no cementerio da iglesia facendo botellón. Dame pena porque era a primeira vez que un trompetista de orquesta conseguía follar. Veña, teu Vale, turno. me toca. Vale, esta di así. Vale? Quixen facer a técnica esta de gustarlle ao meu amigo. Sabes isto que se fai? Que vas onda unha rapaz e dices, gustarlle ao meu amigo para entablar conversación e piqui piqui. Acerqueime a ela e dixenlle, gustarlle ao meu pai.
Pode ser que se confundira ao mellor rapaz e... Vale. Este eu creo que é fácil, Quen é tan gilipollas? O sea, isto é imposible porque non hai ni tan gilipollas. Isto Ao que é como... mellor o pobre rapaz confundeuse porque era de noite, as luces da discoteca sempre se che meten nos de ollos. discoteca entraba en chaleujo. Isto é como no colegio, que ao profesor de chamas papá, non? Papá, non, tío. Non é ni tan... A meu pai pode... Hostia, non é que pode dicir moitas cousas. Pero a meu pai... Porque además non estaba o pai ali, supoño. No, no estaba. Pero veu a cabeza, pobre rapaz, Que confundeuse. fuche con o teu pai cando ibas a entrar en Antipa. Como eres tan tonto? A ver, non A ver, que non se... a persona que... Escoítame, é imposible que haxa ninguén... O sea, é que podes dicir calquera cousa, pero eso é que eres tonto perdido. O sea, lo siento, A No, no, é a imposible, persona é que imposible. mandou isto, ao mellor ten sentimientos e ao mellor pode sentir ofendida. Pode sentir ofendida. No, no, E pode che pinchar a rodar do Dudo coche. muchísimo. Job. É que eu, no, no. No, é que é totalmente mentira. Porque meu pai, aparte, supoño que non triunfaría o amor ao final, claro. Porque a mellor, se tú suer, tipo, lle dar a risa a tipo, pero hasta non creo. Non No, triunfou. Non no. triunfou. É que, mira, é imposible. E se é verdad, é tonto perdido. Que? Vou resolver e depois quero decir unha cousa. Carla di que a historia de Gustaría meu pai é mentira. Esta historia é verdade. Non facía falta humillar. E pasoume a min. No. Por muchísima cosa, que máis tranquilo que che pasara a ti. Que chamar de tonto a outra persona. Pensei que ibas a dicir. Quedo máis No, tranquilo que que... non quero insultar a ninguén, pero a ti dame igual. Pensei que ibas a dicir. Prefiero saber que fuches ti, que xa sei que eres gilipollas, que pensar que hai outra persona igual de estúpida que ti por aí adiante. Pero ben, Pois pasa que te confundes. E eu confundiche. confunde papá, amigo, eu que sei, eu quero moito ao meu pai. Durou a conversación os 5 segundos da frase e marchastes, non? É que non sei nin que me contestou. Obviamente, puxeme rojo como un tomate, me peguei a vuelta e me fui. Non quise saber nada, porque o peor que me podería pasar é que lle parecera guai. E entonces, pois preséntame a teu pai, non? Sabes que... Joder, Marquillos, vaya por Dios. Eu só quero decir unha cousa. Era che mellor que dixeras, sabes ensilar ao final. Eso pasa, me sabes por que me pasa? Por andar variando de técnica. Hai que coller a túa e pica, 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 e non fallas, e non fallas. Pois podes seguir intentando isto de Gustaría meu pai, a mellor algún día. Ao mellor eu non, pero o meu pai hinchas a follar, eso nunca se sabe. Eu de que che gusto. Quero dicir que esta historia mereceríase que me mandaran un patrocinio o señor Ron Barceló, que tamén estuvo presente na historia, pero bueno. Vale. Pois nada, se queres pasamos rápido de tema. Non me avergüenzo. É dicir, perdón, non me avergonzo máis da vergonza que pasei no momento, agora xa. Vale. Vouche contar unha, está un pouco larga, vale? Esta ten literatura. Quedei cun tipo en Tinder para ver un museo. Acabei marchando para a casa ás 11 da mañá, despois de ir a un after co terceiro suxeito da noite. Queda cun tipo, vai a un museo, polo que sea, despois de ir ao museo, din, vamos de copas. Ali Mucha conoce, cultura, veo yo. Vamos a emborrachar. e ali conoce a un tipo, que non é o primeiro, pero ao final marcha para a casa con outro terceiro tipo. Vale? Preguntei datos, porque eu gostei moitísimo o periodismo de investigación, son como Gloria Serra. Do segundo tipo non sabemos nada.
foi unha transición. E do primeiro tipo, o que sabemos é que era un flipado de gimnasio, que despois do museo foron cenar, que acabaron de festa, conoceron a un grupo de amigos, e o tipo este de gimnasio non lle gustaba nada. Vese que non estaba ben nin no gimnasio, nin no museo, nin nas copas. O sea, Fallou en todo. todo mal. Entón, empezou a falar con outra xente e, claro, non lle gustaba, olvidouse del. Logo veu a transición, que é este segundo fulano, e dixo: merda, ti non, eu quedei co sujeto 1. Pero espera, o sujeto 1 non me gusta. Entón, seguiu de Leria hasta as 8 da mañá, cando apareceu o amor da súa vida durante 5 minutos. O sujeto número 3. E aí foi cando lle explicou aos outros, mira, nada, que, o sea, vos ao final nada, o que me gusta é isto. Explicoulle aos outros, mira, nada, que a mí o que me gusta é este, o terceiro, el número 3. Pareces un concurso de televisión. E marchou co número 3 e remata a historia de amor. Es la historia que emocionó a Steven Spielberg. Estás falando con unha persona que intentando ligar lle dixo justas a meu pai. Ti te crees que son capaz de estar pendiente de todo o que me dixestes? Foi cun tipo ao museo. Non me ligues mal a cabeza. Hostia, costoume menos entender Memento que esta porquería que me estás contando aí. Vamos a ver. Esta rapaza quixo ligar con flipado de gimnasio, levouna ao museo, depois levouna a cenar, depois levouna de copas. Fallou en todo. Desesperada, acoplouselle a outro. Tampouco le gustou e se foi con un terceiro. Sí. Ten máis paradas co Castromil esta rapaza. A ver, fixo ben. Se non lle gustaban, adelante. Primer fallo que vexo nesta historia. Flipado de gimnasio. Se eres flipado de gimnasio, eres flipado de gimnasio. Vaite con todo. Non leves ao museo, que non che gusta o museo. Estás ti incómodo, está incómodo ela, ti vai to que che gusta. Vale, isto é mentira, obviamente. Te Pero porque que chalaste. máis che choca? Que un flipado de gimnasio leve a ti pa o museo. A ver, amigo, para facer un museo. Que cita é ir ao museo? Que é isto? Noche nel museo? A ver, Aparte, isto sería en Galicia, entendo, non? si que foi ao Museo do Pobo Galego. O CEGAC. A que museo vas? Como moito irás ao Museo da Birra da Coruña. Ese, bueno, si é ese. Ah, igual, sí, claro. Depois fomos a cenar. En plan, teño que aguantar a un fulano nun museo toda a tarde e ainda me queda ganas de cenar con el. Acabo de cenar, que me parece gilipollas, e digo, vamos tomar unhas copas, que eres tonto perdido, pero bueno. Pero xa vin todas as películas en Netflix. Algo hai que facer. Tens que ter un Netflix moi machacado para que che guste esta cita. Depois buscas a outro do que non sabes nada, porque era un tipo en transición, era Adolfo Suárez. Como Adolfo Suárez. E depois marchei con outro, con un terceiro. Eu digo che unha cousa, toda a tarde con un subnormal. Conozco outro subnormal, eu non quero máis subnormales. Eu é como en plan, mira, a min pide un taxi, eu vou para casa, deixarme tranquila un pouco. Nah, esta é mentira completamente. Vale, ti dis que é mentira toda Mentira total. esta película, esta novela. Ti dis que é mentira, é verdad. Como? Tía, perdón polo das paradas do autobús. Isto é verdade. É a miña ídola. Pois fixo de puta madre, está moi ben, E ten pero moita paciencia. é que Esta chavala vaille pasar cousas boas na vida. Por qué? Porque leva unha hostia, leva dúas, e sigue sigue aí intentando, aguantando bum, hasta bum. que ao final o consigue, joder. Ao Sí, final sí. conoceu ao home da súa vida durante unha noite, pero conoceu no, joder. Por Sí, qué? Por sí. paciente. E ti xa marchabas para casa e non a conocías. No, Que? no, é que vamos a ver, se che pasa a ti, ao segundo cuadro estás te pagas. Mira, a ver, che polo... A ver se me pasa a mí que vexo un tipo que pon fotos no Instagram do gimnasio. E o primeiro que fai é levarme ao Domus. A ver o parte. Aí digo, aí sí que digo que diste arroba policía.
Isto que é. Hostia, que se lle ocurre leválo ao museo na primeira cita, por Dios. Que me dis na segunda, que xa chequeo mal e que era la... Joder, bueno. E ao museo, Veña, tócache o Pobre turno. home tamén, Hostia, porque ti diste museo, cena, copas, está feito, hostia, quen aguanta isto? Venga, vamos pa'lante, tiqui, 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 estás falando con un, será un amigo, tiqui, tiqui, estás falando con outro, ten moitos amigos, que imos pa casa? Eu sí, ti, que non ti vai o que vexas. É máis o tipo dicindo, dias, que me teño que levantar entre 3 horas para ir ao ginasio a facer mancuerna. Saltándose a dieta un día porque, venga, hoxe como vou queimar despois, vou tomar un poquito máis de grasas saturadas, que non pasa nada, que despois... Estando de botellón, Ujú. un amigo Bueno, el amigo soy yo outra vez. dixo que tiña unha técnica infalible para ligar. Eu díxenlle que esas son tonterías, que non existen técnicas, tal e que cual. El estaba moi seguro, pero super seguro, teño unha forma de entrarlle ás rapazas que é brutal. Vas flipar. Vas quedar flipado, porque é unha técnica boísima. Entonces, pasaron unhas rapazas que conocíamos. Ujú. Acercáronse a falar con nós e mentras como as veu que sabía que viñan onda nós, díxome: "Atende". Pero, vale, as preguntas despois. Díxome: "Atende". Girámonos e el o primeiro que lle di a elas a unha delas é: "Aborto si, aborto no". Obviamente, a técnica non surteu efecto, Polo que sea. polo que fidera pasar. Cando elas marcharon, volvemos á posición inicial de botellón e eu xa sin dicir nada mirei pa el e díxeme: "Non sei que pasou, non era iso". Vale. Vale. A ver, por un lado, penso que a idea non é tan mala si a quen queres entrarlle é a Irene Montero, porque conversación vas ter. Eso por un lado. Despois, resulta moi imposible pensar que a alguén se lle ocurra tal subnormalada, a non ser que o fixeras ti. Se o fixeches ti, é verdad. Non o fixen eu. Eso é Non o que fixeches podo ti. dicir con fehacientemente é que non o fixen eu. Non fixeches ti. Vale, entón, a única posibilidade que sexa verdade é que o fixeras ti. Se non fixeches ti é mentira. Para ti é mentira. O sea, aborto non, o sea, podes entrar de moitas formas, o sea, moitas formas moi patéticas, como por exemplo, gústalle a meu pai, pero se é aborto non, se cadra é peor aínda. Sí. Eu non sei, se queres facer preguntas, Claro, é que pregunto, claro, a ver, por un lado, as chavalas iban ali, quero che dicir, xa o tiñas ganado, porque xa as conoces, cando xa as conoces, xa tes temas de conversación, para que arriesgas? pero porque a persona quería dar a ver a infalibilidade da súa técnica. Pero O aí sea, infalible non se as conocera de nada, en que fora genial se xa as conoces. a el podíalle máis demostrarme a min que a súa... Hostia, perdón. A verdade, A mentir. él podíalle máis demostrar que... Vale, sí, pasou isto sucedeu diante miña, sí. Nos quitamos las caretas. El podíalle máis demostrarme que a técnica era infalible, incluso que follar. Eh, el si conseguira ligar, houbera dito a tipa, espera un momento, e chamarme, si que funciona, isto é lo mejor que hai. Pero ao final, o sea, equivocouse, non era iso que quería dicir. Si, tampouco nunca dixo o que era a técnica. Claro, cal é a técnica? Que Eu sabes, non foi como en plan, equivocaste, ou era esta puta mierda e agora estás... pero escoita, podémoslle chamar agora, podes mandar un Sí, WhatsApp e preguntar. sí.
Manda un WhatsApp e pregúntelle a ver cal é. Non creo que me conteste ahora. Digo, porque ao mellor danos tempo que... Vale, Vamos, ten máis mira, preguntas. facemos unha cosa, mandas un WhatsApp a ver se nos contesta cal é a técnica infalible para ligar. Ten moza? Vou dicir todo. Ten moza? É que, é Moza, que, bueno, sabemos que ten no, unha técnica que lle funcionou. Vale, bien. é que teño un dato máis, pero podería saber todo o mundo quen é. Entonces, Todo o mundo... hostia, todo o mundo dos nosos seguidores. Porque conoce todo a Galicia, o qué? Está salindo ca muller de Lucas Pérez. Mira. Non, como vai ser eso? A mí ese que poñemos a palabra exclusiva. No, Ah, me non, dijo que si dijo máis datos, todo o mundo, todos os meus amigos saben quen é. vale, eso sí, E non eso pasa sí. nada que foi mal. Vale. Entón, sabemos que ten moza, o sea, ten unha técnica que é super infalible. Infalible, ten moza e vai ter un fillo. O sea, infalible, infalible. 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 Sí, sí. Polo menos follou unha vez. Porque para ter un fillo, eso é imprescindible. Ponte como queiras. Sí, a del sí. Oye, para falta insinuar aquí. Vale, perfecto. Vale. Pues bueno, si che contesta o mensaxe, que nos diga cal é esa técnica super infalible, total, el agora nada necesito. Podemos arroxar luz a toda a Galicia para que consigan ligar. Recordemos, non é a técnica de decir aborto sí, aborto non. Sí, é verdad. Si ya dixaxe que che pasou a ti, hombre. É verdad, é verdad. Non, xa está, é verdad. Así que é verdad. Quero ir facer un misterioso. Vale. Non son tan Pois boas. facemos iso. Preguntámoslle para o próximo programa. Vou dicir unha cousa. Ti te crees que se me manda unha técnica boa, vou andar eu aquí a dicir xa dixen a de ensilar, Joder, xa se follou a conta miña, vou a seguir, e vais a estar todos aquí a meter o pizarrín e eu a peras, os collóns, esta acabous, que sí, que compartímola con todo. esta broma non pasa máis. Vedes unha técnica boa para ligar? Pagar, veña, funcionar todos. Vale, veña, tócame. Gracias a Tinder conseguín unha entrevista de traballo e colleronme. Colleron no traballo ou que a foderon? Deronlle un traballo. Deronlle un traballo. Gracias a Tinder. Queres que che conte un pouco? Vale. Resulta que fixeron un match en Tinder e falaron un pouco, pero a rapaza, o tipo, non lle cundía. E empezou a darlle largas. Hasta que lle dixo que iba a traballar fora. Dixo, mira, mira que ganas tiña de escapar del, que hasta lle dixo que marchaba para traballar ao estranxeiro. Que pasa? Que xa falaron varias veces, entón tiñanse en Instagram. Entón, el escribeulle un mensaxe privado en Instagram dicíndolle, mira, teño o teu currículum vitae, porque son o jefe de recursos humanos dunha empresa a que ti mandaches o currículum e interésame moito o teu perfil. Entón, quero que veñes a unha entrevista de traballo. O perfil, o sería o que se interesa a ti. E resulta que a chavala foi á entrevista, o sea que podemos dicir que a primeira cita que tivo con el foi unha entrevista de traballo e deronlle o posto de traballo. E xa está. No, despois ela dixo, mira que estes horarios non me cunden moito, podesme facer outra oferta. E dixenlle, mira, non, isto é que hai. E dixo, pois entonces nada, chao. O sea, que fixeron doble match en Tinder e en Infojobs. Sí. Dale, resolvo. Veña, resolve, ti que dis? Eu Isto digo pode ser que- verdade ou mentira? Eu digo que é mentira. Por qué? Está moi guai, porque faz match en Tinder, non che gusta, pero depois, oye, que tes tal, que teño aquí o teu currículum. Bueno, vale, pois vamos a unha entrevista, non sei que. Pero que lle dé ao traballo xa é demasiado, en plan, sí, pois collémoste. Non, demasiado. É un pouco café con aroma de mujer, non? Un pouco telenovela. Sí, é un pouco frijolito. É a única telenovela que
Só lle falta cantar un pouco de cancións polo medio. É unha película Só, chulísima con Netflix. só lle falta que o que dá o traballo estuvera casado e a tirala pola escaleira. E entonces aí yo la vería. Esta é mentira, fijo, mentirísima. Mentira. Demasiada coincidencia, mandalle o currículum, pinga, panga, se queda o traballo, aí ahora no. Aparte que ela de repente daño o traballo que sí e ahora no. No, o sea, ela daba o traballo, pero a ela non lle interesaban as condicións. Pide un poquito máis. No, mentira, esta é mentira, esta é mentira. Isto é mentira. Pois, para a alegría de moitos, en Tinder sí que se pode conseguir traballo, porque é verdad. Mola que hai máis ofertas de traballo en Tinder que na oficina do paro, que va a ser non hai nada. Flipas, pois sí, é verdade, así que, bueno, estou a esperanza a moitos, os que estades usando LinkedIn, xa sabedes onde tedes que anotarvos. O sea, esta persona atopou traballo en Tinder, eu atopei traballo por Twitter. A ver, seguir intentando, porque ao mellor en TikTok está o próximo presidente da Xunta. Nunca se sabe. Contas a última, Esta é veña. a miña última. Prometo que non ten nada que ver comigo, xa se acabou esa vaina, son das que me mandaron, vale? Vale, E... escoita, como este xogo o inventei eu, o que gane, gana todo. E si gano, como este xogo o inventei eu, si gano eu darme 100 euros, e si ganas ti, hostias. Vale, mira, vouche dicir o que podes facer. Mete o dedo polo cu e sopla. Que che parece? Gústache? Veña, dalle. Vai, Xogámolo todo aquí. sí, a do leite. Veña. Que Fishing leite? match... Que? Que di do leite este señor? A do leite. A última. A que gana, ganou, chamase a do leite. Veña, non sabías eso. Fixen match cunha compañeira de traballo. Mentira. Que Eu non, estou aburrida desas cousas xa, é mentira, a que xente non non vai sobre traballando, mí. iso é mentira, iso non pasa, iso pasa en películas. Que non vai sobre mí. No, que non dixo que se vai sobre ti, dixo que é imposible que no traballo non se liga, xa está. O traballo non se liga. No, Hostia, e entonces en hombres, mujeres e viceversa que traballaban no mesmo sitio. E non paraban de follar uns cos outros. pero iso Que, non, que, non é fo- traballar. que follou hasta Emma García con Pipi Estrada. Eso era un puterío que ali podían gastar cámaras. Eso non é traballar, así que non me vale. Vale. No Malicia Noticias están liados todos con todos. Tampouco é traballar. Paso. Vale, Fixen match entón, cunha fixo match compañeira con compañía de traballo. Fixen match cunha compañeira de traballo. Apenas falábamos. Houbo peneire nos baños da empresa. E despois chegaron as vacacións e cada un á súa vida. Hostia, vamos a ver, mi máis, máis habitual o de ligar compañeros de traballo do que pensaba, macho. Pensaba que esas cousas só pasaban en orgías locas, como en Élite. Gústame tamén o rollo, como dis, apenas gústame, Fixen match cunha compañeira de traballo. ou apenas falábamos, non? Houbo peneire nos baños da empresa. Claro, apenas falábamos ou houbo peneiro no baño, normal. Hai xente que se falas con eles se che quitan as ganas de peneirar. Entón, eso por ese lado pareceme que pode ser verdad, non? Se non falas con alguén que consigas máis Sí, máis peneire afinidade. que falando. E a mí faime moita gracia que fagan o amor nos baños do traballo da empresa. Porque non sabes se follas porque tes ganas ou para que che pasa mañá máis rápido. En plan, mira, me entretengo aquí con ese. Pero, joder, nos baños, tío. Home, de follar, mellor nos baños que na sala de reunións. Honestamente, pode apartar, Sí, director pero é general, pouco que... higiénico, non? Eh? Pouco higiénico. Non hai nada máis limpo nunha empresa que os baños. Eso aí eu, a tope. Claro, pero claro, despois chegaron as vacacións cada un a súa vida, non? Claro, non falaban antes, van falar agora. Joder, sí, señor. Gústame moito que xa nos mandaron varias de hai vacacións, non pasa nada. O sea, como, en casa, vacacións, xa está. Outra vez máis, é que non hai que poñer cancelos ao amor. Bueno, sí, a non ser que leve 4 pulseritas de España, ou do Real Madrid, ou...
Vale. Non sei, que a min estas fantasías de líome co compañero de traballo, nos baños, non sei que me parecen unhas películas que na vida real non pasan, tío. Na vida real estas movidas non pasan. Así que eu digo que é mentirilla. E O que te la sea, inventaste porque viríalo nalgúna película destas que vestí que están capadas. non vou a permitir que me acuses de ver porno colombiano. Entón creo que o vistes aí onte á noite e hoxe dixeches, vou non dicir e a tomar por saco. A historia. Peneire nos baños da empresa. Carla di que é mentira Super mentira. e o polígrafo determina que é verdade. Tío, Janeia do menos mal leite. que non me apostaste os 100 euros. Vamos, como non? Dixeches ti que non, que meteron dedo do cu, non sei que. Pois agora tens que facelo. Vale, pois nada. Estas serían as historias, non? Sí. Por hoxe deixámola, hai moitísimas máis, eu pola miña parte había un montón máis, pero xa non collen máis porque dixen, vai, está moi loco. Que sepa o público que levamos grabando 3 horas, estamos traballando máis que Lidia Lozano. E sin merendar, que esta señora me ten aquí sin merendar. E xa está a nevera preguntándose por que fai 2 horas que non vemos ao chaval. Que pasou aquí? Eh, E seguramente teñamos que facer dúas partes desto, pero bueno. E vale, nada, pois eso. seguimos pendientes das vosas historias, moitas grazas aos que participastes, moitos dos que participastes e non puxemos máis historias porque non nos, bueno, imposible poñeras todas, pero malamos moitísimo. E, moitas grazas, xa sabedes, seguirnos en todas as nosas redes sociales, en TikTok, en Instagram, en ebooks, ahora temos Spotify. Tamén temos Spotify. Sí, porque unha persona que me dixo que era super imposible ter Spotify, resulta que non era imposible, era dedicar 5 minutos. Non En se serio. podía. Desde a Florida non se podía ter Spotify. E resulta que lle dediquei 5 minutos e que se podía. Entón, bueno, agora temos todas as redes sociais que vos podedes imaginar, menos Twitter e Facebook, que polo que sea, non nos importa nada. Por capricho meu que non me gusta que me insulten. Pero caprichitos míos, cuidado, non? E nada, vémonos a semana que ven. E por mí Ao xa estaría. mellor. Sí, ao Perdón. mellor pillamos vacacións, non sei. Non se sabe. Nah, Ou xa pásanos pillamos por riba o bastante. camión do leite. Ojalá, Dios mío, non pido outra cosa. Moncho, se me estás vendo, dalle volantada cando me vexas. Veña, por mí xa estaría. Chausillis.